A Pobra busca as mellores instantáneas da vila honrando a Victoriano García Martí. O novo concurso de fotografía abre dende hoxe o prazo para presentar imaxes baseadas no libro Don Severo Carballo. Nace na Pobra o primeiro concurso fotográfico Victoriano García Martí, co obxectivo de dar a coñecer a obra e figura do autor. As instantáneas deberán estar inspiradas na novela Don Severo Carballo, ambientada neste municipio. Contribuir a dar a coñecer a Victoriano García Martí, que creemos que é unha figura moi importante da nosa vila, e para iso se fan estes ciclos, non? Para que a veciñanza e xente da comarca e bueno, pois tamén de fora, pois que veña e que coñeza esta figura que eu creo que ten, bueno, pois que hai esa deuda de, por a nosa parte sempre, de contribuir a que se coñeza a súa obra, a súa vida, un persoeiro moi interesante. O prazo para o concurso xa está aberto e rematará o 20 de abril ás 12 da noite. Para participar, recoméndase ler a obra e así poder inspirarse nela para atopar os mellores lugares pobrenses que capturar. Por que un concurso fotográfico? Porque pensamos que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Se é un autor pouco conocido, vamos a empezar a conocelo polo que queda da súa época. As persoas que se queran interesar teñen este libro nas bibliotecas de Galicia, tamén na Biblioteca da Pobra, como non, e tamén no museo. Quen non teña exemplares, pois pode pasar a recollelos, porque, como sabedes, foi reeditado pola Consellería de Cultura nunha das primeiras edicións do ciclo de Victoriano García Martí. Polo tanto, quen queira o guión da súa fotografía, só vai a topar aquí. Ten un prazo, o certamen ten un prazo para participar, que é dende o día 20, é dicir, dende hoxe, ata o 20 de abril. Haberá dous premios. O primeiro deles será de 300 euros e unha figura conmemorativa. O segundo, un importe de 100 euros. Para participar deberá enviarse a fotografía por correo electrónico. Dende a organización remarcan que non se trata dun certame profesional, polo que calquera persoa debe animarse a participar. O concurso é unha excusa, se se quere chamar así, para ter imaginación, para ahondar na obra e na vida de don Victoriano, que a min tamén parece moi interesante, verdad? Non o coñecía. Estes meses estiven ahondando na súa obra, nos seus ensaios, e pareceme eso que sigue vixente en pleno século XXI. E nada, para os que se animen, o envío das fotografías será exclusivamente por email,